Son Pablo e o día de hoxe. ¿Por qué dije? Yo grabo. Y luego ahora Óscar, menos 2 yo le paso el móvil a Óscar. E iruga, unha cabaciña, aceite de oliva virxe extra. Dúas carapiñas. Hola, son Pablo e o día de hoxe, coa axuda de Mario e de Óscar, pois imos facer unha receita saudable que vai consistir en espaguetes de cabaciña con pesto e con cogomelos. Como ingredientes para a nosa receita saudable temos 2 cabaciñas, aceite de oliva virxe extra, cogomelos, eirugas, queixo, 2 dentes de allo, anacardos e auga. Os cogomelos, agora o cabaciña. Entón, para empezar, pois faremos a nosa salsa pesto. Entón, para iso, pois basicamente imos verter nun bol, no bol do batedor, pois os 2 dentes de allos que foron picados anteriormente, un puñado de anacardos, tamén un puñado contundente de iruga e 150 ml de aceite de oliva virxe extra. E agora batemos todo. Entón, agora, pois imos engadir a mestura que xa está medianamente espesa, como debe de quedar, pois imos engadir finalmente pois un pouco de queixo rallado. Aquí temos xa o noso pesto que engadiremos despois aos nosos espaguetes. Agora, gracias a este aparello do que dispoñemos, podemos facer os espaguetes. Encendemos a vitro a nivel 7 e vamos a engadir pois, obviamente, pois aceite e engadiremos posteriormente os cogomelos e se irán pois facendo e despois, cando xa este medianamente feito, meteremos pois aos nosos espaguetes a tixola para que se vaya facendo todo de forma conxunta e por último tamén engadiremos o pesto e despois sacaremoslo todo. Agora vertemos os cogomelos na tixola. Agora baixamos o lume porque vamos a verter os espaguetes e van a estar ali durante 1 ou 2 minutos. Agora pois imos verter un pouco do noso pesto, pois xa rematamos e agora pois imos a emplatar. Aquí temos ao noso experto, o profesor García, que vai catar o noso prato de espaguetes ao pesto. Está moi boa esta receita, recomendaría para todo o mundo que quera adelgazar un pouquiño comendo moi sano. E ademais, se lle queredes botar un toque de picante, podemos poñerlle un pouquiño de pementa ou até un isco de cúrcuma.